Paco, tú entrache en Bailamos dicindo que tiñas unha bona guarda, que é a túa familia, pero que nunca o coñeceras. A semana pasada tamén o contache e hubo alguén que no convento da Guarda. Colgou os hábitos por amor, non é ningún amor. E esta carta ten un número de teléfono. Coincidencia que este de monxe ou que? Pois igual unha a vida, a veces, Paco, sabes esa canción que di a vida dache sorpresas, sorpresas te dá a vida? Pois esa carta está aquí e eu vouche entregar porque ten o contacto da persoa que ten toda esta información sobre o teu avó e coas investigacións que fagas. Semana que ven, contanos. Vale.